Dúas terceiras partes do territorio galego son de monte. Aquí prodúcese 7 millóns de metros cúbicos de madeira ao ano, máis da mitade da madeira que se corta en España. E da súa transformación sae o 3,5% do Produto Interior Bruto da nosa comunidade. E iso sin ter en conta outros aproveitamentos como os gandeiros, os enerxéticos, os froiteiros, os micolóxicos ou os ambientais. Calcúlase que hai máis de 600.000 pequenos propietarios con parcelas de monte ademais moi cativas, con unha excepción, os montes veciñais en mancomún. Esta figura, baseada na propiedade e uso colectivo do monte, é parte da nosa identidade e da nosa cultura, pero ademais tamén ten un grande peso no noso mapa forestal, xuntando arredor de 660.000 hectáreas, un terzo de todo o monte de Galicia. Montes veciñais en mancomún, como este de Xinzo aquí en Ponteareas, teronlle sustento á veciñanza durante anos mediante o seu aproveitamento en común. Daqui saía a madeira para os fogares, salía a leña para quentalos, cultivábase o cereal e ao mesmo tempo pastoreábase os rebaños en común. Pero o cambio dos tempos deulle paso a outros modos de vida e moitos escaceron o monte. De aí que as comunidades de montes tiveran que buscar outro xeito de protexer e aproveitar a súa riqueza. Un camiño percorrido na súa maior parte en compaña da Asociación Forestal de Galicia. O esquecemento do monte fíxose especialmente evidente a finais das décadas dos 70 e 80. O despoboamento do rural e a falla dunha planificación forestal convertiu boa parte do monte galego en pasto do lume ano sí e ano tamén, e en acubillo de vertedoiros tan improvisados como ilegais. Un problema que tamén lle afectaba aos montes veciñais. Daquela, só un 20% das comunidades estaban formalmente organizadas, pero as que contaban cunha xunta reitora pasaban os días a dirimir disputas por conflitos de extremas, usurpacións de terreos, gandos en dono, e entre mentes a productividade do monte esvaecíase, principalmente por causa dos incendios e da falta dunha planificación con criterios técnicos. Estímase que a finais dos 80 o 75% da superficie dos montes veciñais en mancomún era matogueira. O monte facía anos que estaba en claro abandono, non? Prácticamente os únicos cuidados que se lle daban ao monte eran os aproveitamentos forestais, o sea, cando había que facer unha corta, sacar un diñeiro e pouco máis que iso, non? Non quero decir un estado total de abandono, porque os guardias forestales andaban e os ingenieros tamén de vez en cando viñan aí, pero quedou totalmente degradado e incluso despois empezaron a aparecer tamén os incendios e non se repoñían, e realmente pois empobreceuse moito o monte. De feito, xa incluso para o proceso todo de limitación, deslindes e demais, bastantes dificultades debido á inmensa maleza que había na maioría dos montes veciñais. Hai 25 anos, bueno, había moitas comunidades que ainda se estaban organizando, o monte non estaba nada profesionalizado, quizás iso é unha das características principais en relación co que temos hoxe. Entón, eu diría que, en xeral, o monte estaba moito máis abandonado. Pero, bueno, estábamos aí nun momento tamén que se pasaba da antigua situación do rural, na que había outros usos todavía. Había zonas donde os veciños tiñan o que se chamaban cortes, eran parcelas que les plantaban, administrábanas, para uso dar viñas, dar fincas, e incluso para poder vendela, para serrar, para facer madeira e leña e tal, que sabía, non? Entón, claro, iso proviso totalmente, a partir da ditadura, quedou totalmente dirigido pola administración, os veciños aí non tuveron nada. E incluso os concellos estaban bastante sometidos á propia administración tamén e tal, non? Había un consorcio co Estado e era o que o gestionaba, es decir, os veciños prácticamente non contaban co monte para nada, es decir, había ganadería, ovellas e eso, pero non regentaban nada en absoluto.
Era unha situación difícil de revertir na medida en que os veciños, naqueles momentos, pois non tiñamos os conocementos, digamos, necesarios para seguir xestionando aqueles montes, non xa mellor do que facía a administración, senón siquera igual. Unha das comunidades de montes que decidiron loitar contra este abandono foi a de Xinzo, en Pontereas. A Asociación Forestal de Galicia abriu en febreiro de 1991 unha oficina no Centro Sociocultural co apoio da comunidade e da Consellería de Agricultura. Contaba con un equipo profesional formado por un enxeneiro, un capataz forestal e unha administrativa. O seu obxectivo era atender aos propietarios forestais e especialmente ás comunidades de montes veciñais asociadas, que daquela eran 18 e sumaban 4.000 hectáreas de monte en man común. Desde os seus inicios, introduciron novas técnicas profesionais, como valoracións de madeira a través da súa cubicación, a organización na loita contra os incendios e o apoio á organización das comunidades de montes, sobre todo en cuestións legais, administrativas e na solicitude de axudas oficiais. O traballo destes primeiros anos ten a súa culminación en decembro de 1995, coa celebración do primeiro Congreso de Montes Veciñais en Mancomún de Galicia en Mondariz Balneario e Pontereas. Organizado pola Asociación Forestal de Galicia co patrocinio da Dirección Xeral de Montes e Medio Ambiente Natural da Xunta de Galicia, constituíu un evento de grande repercusión, coa participación de 180 congresistas e os primeiros expertos sobre xestión dos montes veciñais. Este congreso foi un revulsivo para moitas comunidades de montes de todo Galicia, e as súas propostas de rexeneración foron publicadas nun libro editado pola Asociación Forestal de Galicia e a Xunta. Eu penso que lembro máis posiblemente as intervencións de algún letrado, donde, bueno, pois había, daquela era tanta a problemática que había arredor dos montes que todo tipo de asesoramento e de consellos e de investigacións pois nos viña moi ben, porque estábamos un pouco aí, digamos, como diría, en cueiros, non? Todavía pois desenvolvéndonos e organizándonos. E, bueno, eu penso que foi un gran avance para todo Galicia, para nós e tal, porque incluso iso deu-nos pé a conocer outras zonas forestales de outras comunidades, porque incluso estamos pensando de que Galicia é unha comunidade, un potencial forestal no sur de Europa, xunto con Portugal e con Irlandas francesas tamén e tal, e incluso onde se creou a USE, a Unión de Servicultores do sur de Europa, e claro, nós aí tamén entramos e tal, e iso, con máis a outras adelanto máis que os debemos ao Congreso Forestal e á Asociación Forestal, de que nos servira para coller ese camiño, non? Unha das prioridades deste congreso foi a de aclarar dunha vez por todas a indefinición existente sobre o réxime fiscal aplicable ás comunidades de montes veciñais. E é que antes de 1997 casi ningunha comunidade realizaba tributación algunha, nin directa nin indirecta á facenda pública. A Asociación Forestal de Galicia liderou a reivindicación dun réximen específico para as comunidades de montes veciñais, e as negociacións realizadas en Madrid fixeron que o Ministerio de Economía e Facenda modificara a Lei do Imposto sobre Sociedades para introducir unha modalidade específica máis beneficiosa que o regulado con carácter xeral e veu a clarificar a situación das comunidades. Sen embargo, a súa aplicación non foi doada, polo que a Asociación Forestal de Galicia se puxo a disposición de todas as comunidades para asesoralas e apoyalas na posta ao día das súas obrigas tributarias e para analizar a súa incidencia na xestión dos montes. Traballo que continúa a día doxe prestando servizos de asistencia fiscal contable a 180 comunidades de montes de toda Galicia. Unha das razóns máis importantes de que nos poderamos integrar na Asociación Forestal foi precisamente ter unha capacidade técnica, unha capacidade de xestión, unha capacidade administrativa que por nós solos non tiñamos. Se tratou de ser máis riguroso na xestión do monte en dous sentidos. Un, en preservar o que é o propio monte, buscarlle un fin tamén socioeconómico
e ao mesmo tempo tamén estar sempre amparado dentro do que as normativas marcan en cada momento. En ese sentido, a Asociación Forestal sempre foi un fío conductor adecuado para que, sobre todo, persoas que nos fomos integrando nas comunidades que descoñecíamos ese mundo da xestión do monte veciñai, pois realmente estar perfectamente encauzados nos trámites e nas xestións adecuadas. Consolidada a propiedade e solventada a indefinición fiscal e xurídica dos montes veciñais, o obxectivo prioritario era facelos produtivos. A Asociación Forestal de Galicia promoveu numerosos viaxes de formación por España e Europa para coñecer experiencias servícolas novidosas, innovacións tecnolóxicas e xeitos de aproveitar os recursos forestais con posibilidade de implantación no noso territorio. Viaxes que foron fundamentais para que calase entre as comunidades a necesidade de planificar a xestión a medio e longo prazo. A formación desempeñou un papel fundamental coa organización das chamadas aulas de divulgación silvícola, de cara a introducir unha silvicultura moderna nos montes veciñais. A elas habría que engadir os seminarios de formación das xuntas reitoras para que aprenderan a mellorar a xestión e a administración dos seus montes. Unha formación que continúa a día de hoxe en temas como a silvicultura de frondosas, o control de plagas e enfermidades ou abordando a planificación e a xestión forestal sostibles. Na actualidade, son máis de 800 os montes veciñais que se xestionan de acordo a un instrumento de xestión. Eu creo que nós que fomos unha das comunidades das primeiras en poñer un plan de ordenación forestal en marcha, que nós incluso a Asociación Forestal nos facilitara promover a viaxes, que nós tamén pagamos e entramos e tal, a outras comunidades autónomas onde xa tiñan plans ordenados. E nós fomos e miramos e tratamos de copiar e traer eses datos para aquí e leválos aquí a cabo. E entón daí foi cando xa nos anos 90 fixemos o primeiro plan de ordenación que se levou a cabo e que se implantou no monte, que foi moi importante realmente. Normalmente, pois, as administracións están solicitando un plan de xestión ou un plan de ordenación de cara a poderes, pois, optar a subvencións, pero naquel momento xa nos tuvemos esa visión de que realmente era un instrumento que era indispensable para poder desenvolver o monte. Sabemos cando hai os plans de corta, sabemos cando temos que limpiar unha zona, cando hai que limpiar outra, que tipo de mantenimiento facerlle a cada unha, e todo eso está recollido nos plans de ordenación. Son, digamos, unha guía máis que válida para nós mesmos e máis os que veñan detrás. Quer dizer, temos que pensar que o monte non vai existir mentre nós xestionemos o monte. O monte vai ter que ser xestionado despois, vai ter que existir despois e debe existir despois, e, polo tanto, marcamos unhas guías. Unha vez que o test te obliga a ter unha gestión todos os anos o que tes que facer dentro do monte. Se hai que cortar madeira, pois hai que cortar madeira. Se hai que repoblar, pois hai que repoblar. Se hai que limpiar, hai que limpiar. É dicir, digamos que é un compromiso que tes aí que tes que levar a cabo, senón o monte non funciona. Para acadalo, foi fundamental a promoción e realización de deslindes e cartografía de moitos destes montes, apostando sempre polos acordos amistosos entre comunidades para a consolidación da propiedade. Pois esta circunstancia deriva basicamente pois da falta de precisión e concreción que cando os montes se clasificaron e os veciños comenzaron a xestionalos, pois incurriu por parte da administración, é dicir, non se lle entregou os montes debidamente demarcados e definidos, senón que se lle entregou de maneira abstracta e xenérica, o cal pois motivou que en moitísimos casos pois unha discrepancia entre ambas comunidades colindantes ou incluso a nivel cos propios particulares que a postre pois acaban judicializados porque non hai a veces posibilidade de resolvelos de outro xeito, habida conta pois o distanciamento das posturas entre os propietarios afectados. Consolidado o monte, agora compre seguir avanzando, para o que a Asociación Forestal de Galicia apostou sempre pola innovación e o desenvolvemento en colaboración co resto das organizacións forestais de ámbito europeo. Proxectos tan destacados como Compostela Bosques, que serviu para coñecer a silvicultura de todas as rexións do sur de Europa e instalar unha rede de parcelas de experimentación silvícola. Xornadas internacionais como as de fiscalidade e financiación dos montes en 2005 axudaron a seguir
a evolución das condicións fiscais e financeiras en que desenvolven a súa actividade os silvicultores do sur de Europa. Outros proxectos como o Eurosilva Sur permitiron crear empresas de servicios forestais no interior das organizacións de propietarios, elaborar un dicionario de términos forestais multilingüe ou unha guía de pragas e doenzas dos montes do sur de Europa. A través de actos como as Xornadas Internacionais Montes e Enerxías Renovables de 2002, por primeira vez os propietarios forestales galegos tiveron a oportunidade de tratar o papel dos seus montes ante o desenvolvemento das enerxías renovables. No caso da eólica, fíxose un gran esforzo de información para preservar os dereitos das comunidades. No caso da biomasa, a Asociación Forestal impulsou a participación galega nos proxectos Biorreg Floresta, Enersilva e Silva Plus para a promoción do aproveitamento deste recurso forestal con fins enerxéticos. E que este, o da biomasa, é sen lugar a dúbidas un dos recursos de máis futuro co que contan as comunidades de montes veciñais. Con este fin, nace en 2007 a Mancomunidade de Produtores de Biomasa Forestal Primaria do sur de Galicia, Enersil, a que se adheriron 60 comunidades, co obxectivo de unir esforzos para a valorización de biomasa que producen os montes veciñais. Nesta liña, varias comunidades da Asociación Forestal de Galicia volveron a ser pioneiras unha vez máis, coa instalación de caldeiras de biomasa e, en particular, a Comunidade de Montes de Xinzo, coa posta en marcha de toda a infraestructura necesaria para que o Centro Cultural contara con calefacción e agua quente, grazas ao aproveitamento térmico da biomasa do seu monte. Aquí, a Asociación Forestal de Galicia segue a traballar con un equipo permanente de 12 profesionais que atenden a 225 comunidades de montes socias con máis de 53.000 hectáreas forestais. A Asociación Forestal tuvo un valor na defensa das comunidades e, por poñerlle un pero, se cadra eu diría que non foi todo reivindicativa en certos aspectos do que ao mellor a mí me hubiera gustado, pero sí que tuvo o valor de organizar as comunidades de montes en certos aspectos sustanciais, non? Aquilo que falábamos de organizala no sentido da xestión, organizalas no sentido de ofrecerlle apoio técnico, todo iso que hoxe en día pois, bueno, está xa máis secundarizado, naqueles momentos era primordial. É un papel fundamental de representación do noso sector forestal que pois, as comunidades que estamos integradas pois, nos sentimos protagonistas, nos sentimos pois, satisfeitas de poder estar colaborando nun monte máis productivo, nun monte máis diverso tamén. Bueno, eso eu penso que sin o papel dunha asociación como a Asociación Forestal de Galicia, pois sería moito máis difícil de levar a cabo, non? Eu penso que en ese aspecto, a nivel da Asociación Forestal, pois temos que decir que se fomentou o que foi o desarrollo forestal en todo Galicia prácticamente, non é máis donde na zona nos aquí, na zona de Pontevedra e Coruña, que a Asociación Forestal potenciou a repoblación dos montes, e prácticamente eu creo que se conseguiu unha regeneración impresionante. Hoxe en día, pois, tal vez tiñamos a mellor un exceso de produción de madeira, tanto que sea na costa, co eucalipto, como no interior, con pino, co pino pinastre, que é como estemos e tal, non? E entón, claro, o que temos que buscar é consumos. A industria, creo que a Xunta aí nos ten que mirar, de buscar tamén do desarrollo do consumo da madeira. Nos últimos anos, os servicios ampliáronse á comercialización de madeira, o contábel fiscal e laboral, a xestión técnica profesionalizada de montes veciñais en Mancomún e a ordenación e certificación de xestión forestal sostible. Un fito significativo foi a creación da empresa Selga, Compañía Galega de Silvicultores, propiedade da Asociación Forestal de Galicia e dedicada á ordenación de montes e certificación forestal. Selga ofrece os servicios de certificación para que todos os montes poidan dispor da certificación forestal baixo o sistema PEF ou FSC. O feito de ter o monte certificado leva consigo que revalorices dentro das dificultades que hai a día de hoxe no tema da madeira, pero sí que che dá un plus de rentabilidade o feito de ter o monte certificado. Como acabamos de ver,
Nestes 25 anos, as comunidades de montes experimentaron un notable avance na súa organización, coa posta en marcha de xuntas reitoras adaptadas aos tempos actuais. A superficie arborada destes montes incrementouse hasta cerca do 70%. Hoxe en día, case que a mitade das comunidades socias da Asociación Forestal contan con un instrumento de xestión e unha quinta parte dispoñen dun certificado de xestión forestal sostible. Estas comunidades invisten o 40% ou máis dos seus ingresos na millora e conservación dos seus montes, apostando cada vez máis pola diversificación, con usos tan interesantes como o aproveitamento de cogumelos, a apicultura, resina, ganadería autóctona, as castañas e outros froitos, sin esquecer o cada vez máis valorado uso recreativo do monte. Un dinamismo que axudou a reducir significativamente a lacra dos incendios forestais. Naquelas comarcas onde ten implantación a Asociación Forestal de Galicia, a renda das comunidades mellorou sustancialmente, de menos de 24 euros por hectárea e ano a principio dos 90 hasta os 320 euros da actualidade. Esta maior renda disponible induciu un maior emprego relacionado co ámbito forestal e é unha riqueza que queda na terra, en obras de millora no monte ou en obras de interese social no rural. O que se tratou foi de que a economía que se quitaba da comunidade tamén invertila en cultura, en difusión da propia comunidade, non? E iso pois tamén creou un ambiente tamén xa na segunda generación, non digo a terceira porque é máis xove e non nos asimila moito, non? Pero sempre tratamos de conectar coas generacións venideras e que estuveran informadas de todo iso, non? E entón, claro, nós a través do Centro Cultural sempre se potenciaron actividades e centros e tal para poder que iso que tiña un pouco de formación, non? Temos o problema da lei como con respecto aos comuneros, non? Que o ser comunero, a xente dalle ás veces demasiada importancia, entonces claro, sempre o cabeza de familia pois quere ser o comunero, non? E a mellor hai xente na casa que lle gustaría pois participar, pero non poden, non queren ceder o sitio, entonces, pero bueno, van botando a man no que poden, non? Por suerte está incorporando algunha xente xoven, pero tamén entendo de que hai un fallo por parte noso, incluso aí podríamos, desde a Asociación Forestal, facer un traballo de dar a conocer o monte, dar as ventaxas do monte, para que, neste caso, tamén facelle chegar esa inquietude a novas generacións. Aí quizá non superamos facer ver esa necesidade co monte interesante que sigue sendo futuro, neste caso, por moitos os sentidos, ben sea de ámbito socioeconómico ou ben de ámbito de ocio. Nós aquí chegamos a ter unha media dese puesto de traballo directos do monte, que eran personas que estaban empleadas no monte, e depois había mellor outra des que eran paralelas, que eran no Centro Cultural, que se na banda de música, que noutras cousas e tal, que tamén dependían do propio monte, non? En canto a xente nova conoce a realidade do monte, o que realmente significa, o que realmente pode valer no momento dado, a súa potencialidade, sí que se implica. No noso caso concreto, fala da nosa comunidade, nós temos hasta 18 traballadores constantemente no monte. Moitos deles, e iso é algo que realmente nos pon moi contentos, son xente nova, xente que o seu primeiro traballo foi o monte. Sigue sendo monte e desvívense polo monte. Iso é un valor que nós non temos moneda con que pagalo. Nese sentido vemos que cuanto máis se acerca, canto máis se conoce, o monte ten valor. A recuperación e a ordenación dos montes veciñais beneficianos a todos, protexendo o medio ambiente, contribuindo á fixación de CO2, co enriquecimento da paisaxe, aumentando e mellorando a calidade das reservas de auga, preservando a fauna silvestre ou axudando a recuperar solos degradados. Neste comenzo do século XXI, o monte comunal volve ser unha fonte de sustento e riqueza para os seus veciños, con novos aproveitamentos e unha xestión máis profesional. En definitiva, trátase de seguir facendo do monte galego unha fonte de riqueza ecolóxica, económica e social, para agora e para o futuro.